Que raro. Onde está Linda? Deixou aquí a súa tableta, iso é moi extraño. Linda! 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 Aquí estou. Li- Non me vedes? Linda? Oh, non vexo nada. Ten que ser un fantasma. Fantasma. Esa risiña. Este Tutu. Non, eu non me estou rindo. Entón é o fantasma de... ¡Tachán! Ai! Caramba! Estabas xusto diante. Ra, fantástico! Como o fixeches? Linda! Que pasa? Estabas xogando ás agochadas? Non, é que aprendín a camuflarme. O que? A que? Camuflarse. É disfrazarse dun xeito parecido ao sitio no que estás para pasar desapercibida e que ninguén te vexa. Que ben! Como todo está nevado e é branco, eu pintei a cara e as patas de branco e enzoufei un pouco de neve ao corpo. Tamén puxen un sombreiro branco. Por iso non me vistes ata que me movín. É como se foses invisible, non? Mais ou menos. Se hai un tronco dunha árbore, pois terás que te pintar cunha cor parecida á do tronco. Ou se hai unha rocha, pois o mesmo. Camuflaxe! Xenial! Xa estás camuflada para a neve. Nina, estamos te vendo. Pero podemos vela. Por que non lle funciona a camuflaxe a Nina? Para camuflarse ben hai que quedar moi quietos. Se te moves, vente. Esperade e veredes. Nina, queda quieta para que funcione. Agora sí, moi ben, Nina. Mirade, desapareceu. Ra, fantástico! Veña, imos camuflarnos. Eu camuflome de árbore. Eu pido rocha. Nina, así vémoste, porque a neve é branca e a rocha é gris escura. Así sí. Eu tamén quero camuflarme. Ponte diante desta rocha. Se che pinto o monociclo da cor da rocha e o corpo de branco como a neve que ten enriba, vas quedar moi ben camuflado. Estupendo! Quero ser invisible. Empezamos. Na. Ra, fabuloso! Non se vos ve nada. Agora toca a min. Vamos alá. Na. Rafa, estás aí? Son o fantasma de Rafa. Pois sí que o és, porque non se che ve nada nadiña. Ocorreuseme unha idea. Por que non lle gastamos unha broma a Tupa? Vamos. Sí, pode ser divertido. E como? Pois moi doado. Tupa, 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 tu, tupa, tu, tupa, tupa, tu, tupa. Tupa! Tutu, onde estás? Hola, Tupa. Rafa, pero onde estades que non vos vexo? Estamos aquí. Tupa. Pero se non vos vexo, estades xogando ás agochadas. Deixade de xogar que non ten graza. Non estamos xogando. Son o fantasma de Tutu. Que? Eu o fantasma de Rafa. O Rafantasma. Eu son o fantasma de Linda. Nina.
fixémolo tan ben que Tupa creu todo. Será posible? Vaya fantasmas. Así que queredes xogar. Pois sí que se asustou. Non volveu saír en todo este tempo. Oi, é porque non imos asustar a Fante. Apúntome. Son o fantasma do espantallo. Que facedes nos meus dominios? Aquí non pode haber máis fantasmas ca min. Como corren? Que é o que pensaban? Que ían ser os únicos que sabían camuflarse.